Primero lugar, quero dicir que o noso grupo vai apoiar as emendas tanto do Partido Socialista como as que presenta o BNG. Do Grupo Popular gostaríame que, respecto ás nosas emendas número 18 e 22, que dixese especificamente se estas vos vai apoiar ou non, independentemente do que faga coas demais. Señora Arias, vostedes, sin darse conta, acaba de facerlle unha emenda totalidade á política e investigación da propia Unión Europea. Nestes momentos de crise, a propia Unión Europea, en cuanto aos seus programas de recursos humanos, se volle citar solo un, respecto ao programa Marie Curie ou o seu programa IEF, concretamente no 2008 gastaron 75 millóns de euros, no 2009 95 millóns de euros, no 2010 95 millóns de euros, no 2011 110 millóns de euros, no 2012 120 millóns de euros e este ano teñen un orzamento para este subprograma de 134 millóns de euros. É dicir, o investimento da Unión Europea en recursos humanos, isto é xeral de todos os programas e subprogramas, foi incrementando de xeito notable o gasto en recursos humanos de investigación. Que fixo a Xunta de Galiza? No 2008, 29 millóns de euros, no 2009, 24, no 2010, 10 millóns de euros, no 2011, 8 millóns de euros, no 2012, 7 millóns de euros. E a política da Xunta vese claramente que está en contra do que se ven facendo nos países europeos en xeral e da política da propia Unión Europea respecto aos recursos humanos de investigación, todo o contrario, non? O mellor vostede ten que ir ao Parlamento Europeo a explicarle que a política adecuada é reducir os gastos en recursos humanos de investigación, todo o contrario, non? Ademais, sorprendeu-me unha afirmación que fixo, que a mí me sonou a que investiguen outros, o cual ten demostrado o que nos sucedeu neste país nos últimos 70 anos, a que nos leva que investiguen outros e non simplemente dedicarnos a comprar patentes e pagar royalties, non? Quedame dos minutos e medio e voulle falar da carreira espacial. A carreira espacial foi liderada por dous homes, Korolev na Unión Soviética e Werner von Braun, oficial das SS nos Estados Unidos de Norteamérica. Os recursos dos que disponían os Estados Unidos de Norteamérica eran enormemente superiores aos da Unión Soviética, sin embargo, o xenio de Korolev fixo que a Unión Soviética liderase a carreira espacial até a súa morte. Pero, dado que non se pode confiar só nunha persona, sino en grandes grupos de persoas, a Unión Soviética perdeu finalmente a carreira espacial porque dependía do xenio dunha súa persona. De todas maneiras, Korolev non podería ter desenvolvido o seu traballo sen a grande inversión, sen o grande esforzo que fixo no seu momento a Unión Soviética na carreira espacial, igual que a grande inversión pública que fixeron os Estados Unidos de Norteamérica na carreira espacial, que nos trouxo beneficios a todos. Esta investigación, hoxendía todos usamos o GPS, case todo funciona gracias aos satélites e iso se debe aos progresos realizados tanto na Unión Soviética como nos Estados Unidos de Norteamérica durante o que foi a chamada carreira espacial, que non sería posible sen unha grandísima inversión pública, tanto nun sitio como en outro. Eso sí, nos Estados Unidos de Norteamérica, os primeiros astronautas foron xente ligadas ás universidades privadas, xente de familia moi rica, o que privou as clases populares dos Estados Unidos poderá chegar a ser astronauta, e o que os sigue privando. Sin embargo, é un orgullo para a humanidade que o primeiro cosmonauta, a primeira persona que estivo no espacio fose un fillo de labregos como foi Yuri Gagarin. Desde Alternativa Galega de Esquerda queremos que calquera neno galego, independentemente da súa orixe, que poida ser un orixe burgueso, un orixe humilde, un orixe campesiña, para nós sería un orgullo como nación que pudésemos levar un fillo de calquera labrego galego o espacio e que vexexa un gran cosmonauta. Para iso é moi importante unha grandísima inversión pública
en formación de recursos humanos, en investigación. Máis nada, moitas gracias.